Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Nos preparados para abordar todas as cuestións que temos hoxe en riba da mesa, comezando en materia económica. Hoxe chegaban ao Parlamento o proxecto de lei dos orzamentos da Xunta pro ano que ven. As contas medran por primeira vez dende o inicio da crise, dende o 2009. Di a Conselleira de Facenda que son os presupostos da consolidación e do crecemento, e a oposición cree que deixarán a Galicia en peor situación da que está neste momento. Será unha das cuestións que toquemos hoxe. En materia política, hoxe coñecíamos que o BNG se presentará as municipais do ano que ven como BNG Asembleas Abertas, e que haberá unha renovación substancial das candidaturas e que non pactarán con ninguén de cara a eses comicios. Fai o BNG un chamamento á participación cidadá, como está facendo, por exemplo, Podemos, que ven de celebrar unha asamblea con moito debate, pero de momento sen ningunha decisión. Será a xente de Podemos a que decida se Pablo Iglesias segue estando á fronte da formación. Veremos que pasa, deso tamén falaremos. E logo están as outras cuestións que vimos abordando estes días sobre a crise do ébola. Mañá saberemos se Teresa Romero ten xa superada a infección, que parece que sí, haberá que agardar. Está o escándalo das tarxetas opacas, un asunto que se abordaba hoxe na reunión da executiva do PP. O partido di que quere ser rápido resolvendo eses expedientes informativos abertos a 13 militantes, entre eles Rodrigo Rato, así que non se descarta a expulsión. Din, en todo caso, que lles darán todas as garantías para que se defendan. E en relación á cuestión catalana, outro dos temas recorrentes no faladoiro, seguen os movementos logo dese anuncio de consulta alternativa por parte de Artur Mas, consulta que ten o apoio de CiU, pero de momento non das demais formacións soberanistas. Estes son os temas, para comentalos, hoxe están connosco a xornalista Ana Peón. Que tal, Ana? Hola. Benvida. O profesor da USC, Xoán Bascuas, que é o secretario xeral de Compromiso por Galicia. Hola, Xoán. Hola. Benvido. E gracias. o profesor de secundaria, Jano Leis, catedrático de Lingua. Que tal, Jano? Benvido tamén. Bueno, pois sabedes que non nos faltan temas, pero se vos parece, como sempre, propóñovos empezar por o máis próximo, botándolle unha ollada como están as cousas na cidade. A semana pasada falamos moito deses primeiros 100 días de Agustín Hernández como alcalde, puidémolo falar tamén aquí na entrevista do xoves. Logo tivemos tertulia cos voceiros, confrontando pois un pouco a visión destes 3 meses de xestión. E a vos o que vos pido con moita brevidade, porque temos moi pouquiño tempo, e que me digades simplemente se aprobades ou suspendedes esa xestión que de momento está a facer o goberno do Partido Popular. A ver, vou empezar por Xoán, que seguro que ten claro o suspenso, entendo, non? Se me dixo outra cousa... Non, vou dicir outra cousa. Non presentado. Non se presentou. Primeiro, se me permites, brevemente, quero facer referencia á procedencia do concepto dos 100 días, porque para este caso non creo que xa válido. O de os 100 días de gracia xurde cando Franklin Delano Roosevelt chega ao goberno en Estados Unidos e quere implementar 15 medidas e require de 100 días. Entón lle pide á oposición conservadora que teña a ben non meterse en leas con el, que non entren críticas. Entón, ademais sabemos que non hai disciplina de partido en Estados Unidos, e el conseguiu sacar 15 desas leis sin ter exactamente unha maioría solvente por parte do Partido Demócrata. E quedou esa práctica en Estados Unidos e copiado en outros lugares na idea de cando unha forza da oposición pasa ao goberno. E non é o caso. Aquí non é unha forza da oposición que pasa ao goberno. Sigue estando o mesmo partido gobernando. Que mudou? Bueno, efectivamente pode ser que mudase, pero pensemos que o Partido Popular leva 1000 días, máis de 1000 días de desgoberno, que son 1000 días de oportunidades desaproveitadas, non? Eu teño visto tanto entrevistas nesta casa como en outros medios de comunicación ao abeiro destos 100 días de goberno, ou de inacción, máis ben, do novo alcalde, e di que o seu máximo objetivo é volver á normalidade e logo
que a súa pretensión era de ir planificando a acción política a partir de 2015. Claro, pero que a súa obriga, primeiro, volver á normalidade cando el non é alcalde en condicións normais, senón de excepcionalidade. Normalidade cando sigue tendo no seu gabinete a Currás. Normalidade cando a xente non tivo ni siquiera a opción de poder escoller a ese alcalde. Eso é complicado e, dende logo, os problemas desta cidade requiren respostas agora, non simplemente esperar ao 2015. Que el ten nada máis que 11 meses, sí, certo, pero a súa proposta é a do Partido Popular e iso é o que ten que avaliar a cidadanía. Non polo feito de que nun equipo de fútbol se mude a un xogador non deixe de ser un éxito colectivo ou non. E o Partido Popular supoño que tiña unha proposta de cidade. Non sei que fixo con ela, pero tiña, e Agustín Hernández non a está a facer absolutamente nada. Por iso digo, non presentamos. Bueno, pois teno claro, Xoán. A ver, Ana e Jano. Ana. Primeiro, creo decir que o concepto de 100 días de cortesía en Galicia desapareceu cando Pachi Vázquez asumiu o liderazgo da oposición, porque lembremos que cando Feijóo gañou as eleccións autonómicas, Pachi Vázquez dixo nin 100 días, nin 100 minutos, nin 100 segundos. É dicir, que ese concepto de cortesía, de darlle o que toma de posesión algún tempo, pois co PSOE de Pachi desapareceu da política galega. Que capacidade de Pachi. Hai que destacar, verdad? Que capacidade de Pachi. Entón, cada vez que goberna algún do PP, pois non lle dan ningún segundo de cortesía. Síguese falando, pero foi moi chamativa esa frase de Pachi Vázquez. Eu creo que os composteláns ven a Agustín Hernández como seu alcalde, é unha persoa que ven pola rúa camiñando, a que lle trasladan as súas inquedanzas, que nestes 100 días ten axilizado os proxectos que estaban plantexados para esta legislatura. Reunirse coa ministra de Fomento, da que dependen boa parte das infraestructuras que se queren acometer nesta cidade, reuniuse coa conselleira de Infraestructura, reuniuse co presidente da Xunta, e aparte de este pulo aos proxectos en marcha, pois tamén ten anunciado unha decisión moi importante para os composteláns, que é que a partir do 1 de xaneiro van a pagar menos impostos. Creo que despois destes anos de dificultades, que se reduza a carga impositiva dos composteláns, pois é unha moi boa noticia. Isto é posible polo saneamento das contas, porque dispón de un colchón de 5 millóns de euros que lle permite facer eso. Despois unha outra cuestión moi importante, e remato, eu escoitei estes días en algunha entrevista que os próximos orzamentos na cidade, aparte de unha aposta polas infraestructuras, van a ter un gran compromiso social, porque, bueno, destes días desde que tomou posesión, pois visitou a cocina económica, o comedor, unha serie de institucións que prestan este tipo de apoio, está sensibilizado, quere tamén volcarse e facer todo o posible para axudar os que están pasando por na cidade. Bueno, non presentado nota alta, Berjano, a túa. Eu, vamos a ver, vou ser un poquinho aparentemente máis benévolo que Xan. Logo depois a miña non. Íbalo suspender. Non, porque, mira, sabes o que pasa? Que ás veces os alumnos que non se presentan teñen algún tipo de razón para non presentarse. A ver. O problema é o que se presenta e non fai nada. Por lo tanto, eu voulle dar unha calificación de non progresa adecuadamente, que é unha calificación que ademais só se aplicar na educación infantil, cando as cousas ainda non están suficientemente maduras. Eu coincido en gran parte coa análise de Xan. Creo que estamos neste momento cunha cidade institucionalmente sen pulso, é unha cidade que aínda non acadou niveis de normalidade democrática, porque as cidades que teñen normalidade democrática teñen vida, teñen actividade, hai proxectos de futuro. É certo que a outra normalidade ou anormalidade que había era o escándalo, pero entre o escándalo e a inacción eu creo que hai algo que se chama precisamente normalidade. Non é aínda a cota que acadou este Concello. Logo despois hai uns gobernantes que non foron elexidos polo povo, son gobernantes advenedizos, moitos deles, ou prácticamente a inmensa maioría, sin experiencia municipal, que se moven un poquinho entre o despiste e a mala conciencia e que teñen como obxectivo, fundamentalmente, facer esquecer o que aquí pasou na cidade, simplemente como para garantizar o éxito de un futuro goberno. E logo, por último, pois eu creo que hai unha cidade
que precisamente pola falla de liderado municipal é unha cidade que neste momento ainda non está recuperada do shock, da perplexidade e do asombro do que pasou nos últimos tempos e, por tanto, temos unha cidade un pouco en encefalograma plano. Claro, e ainda por riba, pois este tipo de noticias de reducción dos impostos, argumentando que están saneadas ou máis saneadas as contas nun momento en que esta cidade ten enormes carencias de todo tipo, a mí me parece que é unha auténtica obscenidade e unha obscenidade que ten nada máis que un tinte puramente electoralista. A ver, rapidamente. A ver, o imposto que anunciou que ia baixar, se non me trabuco, o imposto de bens inmobles. Foi o único que anunciou que foran... Pero o que si anunciou fehacientemente foi do IBI. Dixo que tiña intención de facelo máis, pero centrouse no imposto de bens inmobles. Compre lembrar, e isto diréno para esta cuestión, e tamén algo parecido ocurre nos orzamentos xerais que se presentaron agora para a Xunta, hai o clásico truco del mendruco do Partido Popular que non engana ninguén. Compre lembrar que durante 3 anos consecutivos o IBI foi subindo a tal punto de que a suba media do IBI é do 66%. E no ano electoral, báixase. A quen gana iso? Iso non vai enganar ninguén. Eu non vou a negar a boa intención e a bonomía que poda ter, que se predica con este home. Non o vou negar. Pero ben, eso non basta para a xestión política, e moito menos cando se fai o truco do almendruco. E ele pode ser unha persona encantadora. Incluso non vou negar que pode haber cidadanía de Compostela que o ve como seu alcalde. Pero como sabemos? A única forma de sabelo era votando. E houve oportunidade de facelo con anterioridade. Se Feijóo non estivera raleando, aguantando, hasta que a caterva de imputados que houve neste Concello tiveron que dimitir. Había unha posibilidade dunhas eleccións. Bastaba con pedirlo ao Consello de Goberno da Xunta e o presidente do Goberno de Madrid e o presidente da Xunta negouse a facelo. E había esa opción. Por que non se fixo en aquel momento? Habería un goberno moito máis lexítimo. E agora mesmo hai unha sombra de legitimidade sobre este goberno. Que me diga que eso é normal, me parece que é unha persona que non pode entender as pautas da política efectivamente en termos normais porque non o son. Está en fraude de lei. Porque se aplicou un artigo que estaba previsto para situacións de excepcionalidade no País Vasco e en Navarra, prácticamente. E que está utilizando en fraude de lei en outros lugares, e nomeadamente tamén en Santiago, que está sendo alcalde o que pechaba a lista. É que eso é normal. Pois non o é. Que pretende que esa persona volva isto á normalidade, pois, bueno, por moitas fotos que se faga, con quen xa tiña compromisos cando era conselleiro, pois non se ven os resultados. E a cuestión é que el non di de facer nada, esperando a 2015, que é cando vai presentar as propostas. Pero ele ten que executar o proxecto de goberno que tiña a caterva de imputados que lle antecederon no goberno. A ver, Ana, Jano. Vamos a ver, que eu creo que este debate de concelleiros non electos que pertenece xa ao pasado, xa estamos noutra fase, os composteláns, os cidadáns xa están noutra etapa, están na etapa de que teñen un consistorio, un goberno municipal que funciona e que toma decisións importantes que afectan a súa vida diaria. Unha decisión moi importante é que os cidadáns desta cidade, a partir de xaneiro, van ter cada un deles 100 euros de media máis nos seus bolsillos pola reducción. Entre 60 e 100 euros pola reducción. 100 por contribuinte, 60 por veciño. 60 por veciño, sí. Eso creo que neste momento un anuncio moi importante. Que evidentemente a cidade poderían facerse máis investimentos e que esos 5 millóns de euros poderían destinarse a outras actuacións. Bueno, pois eso é unha posición política, non? Pero eu entendo que neste momento en que os cidadáns leva moitos anos facendo sacrificios, que eles son a prioridade e que teñan máis cartos para as súas familias, para as súas empresas, en este momento a prioridade. Entendo que se é posible que esos 5 millóns se destinen a que os cidadáns paguen menos impostos, pois a min pareceme unha medida axeitada. En canto a nota que eu non lle puxen, pois eu non lle poño nota porque os cidadáns ya porán nas próximas eleccións municipais. Estou seguro de que sabrán... Mira como frotas máis, Jano, Profesora que delega a nota na inspección, nas autoridades superiores. Esa é, digamos, que a reválida que conta. Esa a única reválida que vale é a das urnas. A ver, Jano. A única reválida que vale é a das urnas. Non para facelo alcalde, sino para revalidado como alcalde. Vamos a ver, o PP gañou as eleccións. Sí, claro. Xurdiu, por maioría absoluta, xurdiu un problema
problema, eu creo que os políticos están para afrontar situacións difíciles e complicadas, e que hai que facer, pois o que cause menos prexuicios á cidadanía. Meterse nun proxecto, nun proceso electoral supón cartos e pérdida de tempo durante uns meses. A administración está paralizada. Igualmente, durante todo ese tempo. Pero, de verdad, podemos falar desto outra vez, pero creo que un debate xa superado, que todos os veciños de Santiago xa o saben, e que están noutra etapa, que é como se xestiona o día a día da súa cidade. A ver, Jano. Que o non pronunciamento de Ana é un recoñecemento explícito de un fracaso político. Oye, un 9, sei que poñer nota un 9. Eu creo que non podes poñer nota porque non tes elementos de xuízo. 9,5 sobre 100, non? 9,5 sobre 100. Non, eu, es que eso de progresar adecuadamente a mí non me pillou esa etapa, eran aprobados, notables, sobresaliente. Entón, poñeríalle un sobresaliente, pero bueno, eu... Eu que non lle poña matrícula de honra, tamén xo digo. A ver, Jano. Pero eso é por recomendación. Por recomendación. Claro, hai outros factores que tamén intervenen na hora das cualificacións, non? No, vamos a ver, a min hai un... Tamén o comportamento, non? Actitude, sí, o comportamento. Hombre, sí. É condición necesaria, pero non suficiente, créeme. É condición necesaria, pero non suficiente. É que eu creo que hasta eso non hai unha predisposición a aprender. Tampouco percibo. Non a percibo. Nin vexo constatación de logros académicos, nin tampouco vexo que haxa unha predisposición positiva a aprendizaxe. Por lo tanto, en contidos actitudinais, vamos a deixalo tamén en... Ni siquiera progresa adecuadamente. Pero vamos, hai que estimularlos. Eu creo que hai un papel fundamental do profesor. Bueno, de estimular o coñecemento. Estades falando... Eu solamente dicía, vamos, saliento un pouco que dixo o dixo Xan, de que primeiro hai un problema de legitimidade democrática, que está aí. Pero para min hai outro problema moito máis grande, e é a falta de proxecto de cidade deste goberno. Primeiro, hai un fracaso do modelo que creo que se aludiu de alguma maneira, fixo referencia a Xan. Hai un fracaso do modelo político do Partido Popular nesta cidade. Isto non é un problema de Conde Roa, nin é un problema de Currás, ni de Fularito e Menganito. É un problema de fracaso político do Partido Popular nesta cidade. Un partido que non tiña modelo para esta cidade, non tiña proxecto de cidade, ou se o tiña, fracasou. E agora tampouco se albisca, por parte do novo goberno municipal, ningún proxecto de cidade. Claro, e isto é realmente preocupante, porque aquí sí que empezan a entrar a prexudicarse notablemente os intereses da cidadanía. Por eso eu falaba antes da falta de liderazgo municipal neste momento, a mí me parece que é unha das cuestións máis preocupantes para o futuro desta cidade, para o presente e o futuro desta cidade. Bueno, estades falando das eleccións municipais e por aí quero seguir falando desa cuestión. Parece que imos ver moitas chamadas aos cidadáns para que se sumen, para que participen nas candidaturas, para que se presenten tamén a esas eleccións. Hoxe nos dicían dende o BNG que a marca do bloque nesas municipais será BNG Asembleas Abertas, que haberá unha renovación das candidaturas, unha renovación moi importante. Están tamén convidando a xente constantemente dende Anova, dende Esquerda Unida, as dúas patas principais de AGE. Bueno, está claro, ou parece que non imos ver acordos, non, entre uns e outros, non? Parece que a xente de AGE estará máis nas mareas que se están configurando nas cidades, tamén en Compostela hai unha, Compostela Aberta chámase. E logo está a cuestión, o tema de Podemos, a asamblea que celebrou esta fin de semana. Quero abordar todo un conxunto porque imos mal de tempo, non? Sei que é complicado, pero todos estes proxectos asemblearios tamén presentan os seus problemas, non? Supoño que vos eso tamén o teredes, niso concordaredes os tres, non? Está ben decidir entre todos, pero fai falta unha cabeza visible. Vímolo con Podemos, non? Co éxito de Podemos, que ten moito que ver con Pablo Iglesias directamente, non? Bueno, todo isto de a xente nas candidaturas, como se articula eso vai a algún sitio, non é tan doado, non? Vamos a ver, primeiro... Sí, adiante. Primeiro, eu creo que con toda esta movida que de repente a xente parece que descubre que existe a cidadanía, non? Parece que descubren que existe a cidadanía aí estaba. Pero esta obsesión que ora ten gran parte da esquerda por fomentar a participación cidadán, para min non é máis que, primeiro, un recoñecemento expreso de que algo se estaba a facer mal, punto número 1, punto número 2, pois ata certo punto, tamén teño que decilo, pois un certo complexo respecto de Podemos, de que parece que estas son as fórmulas, e que de alguma maneira, ademais, en moitos aspectos incluso se pretende cuestionar con isto a democracia representativa. É dicir, de alguma maneira un recoñecemento de carencias por parte das forzas políticas convencionais. Eu son un decidido partidario da participación social e do protagonismo da sociedade civil na vida democrática ao longo de outros procesos. Pero tamén teño claro unha cuestión. Este modelo
non encaixa tan claramente o modelo Podemos, por chamarlle así unha maneira, non encaixa tan claramente en puridade, co modelo municipal. De aí tamén esas reticencias de Podemos de implicarse na vida municipal, porque a vida municipal é outra cousa radicalmente distinta do que é a vida parlamentaria, do que é a vida da política autonómica, da política do Estado. Entrar por este tipo de dinámicas que normalmente se verbalizan de maneira voluntarista, pero que logo despois non teñen aplicación real. Detrás de toda esa terminoloxía e de toda esa parafernalia de nomes, ao final non hai nada, porque eu estou no comprobando. Eu vin e teño coñecemento de algunha destas actividades asamblearias e prácticamente non teñen ningún tipo de repercusión. E eu vin, ainda fai pouco, con algunha forza política no meu concello, non teñen, detrás de todo eso non hai un respaldo social, porque ademais, ainda, a cidadanía está moi longe. Pero, en todo caso, isto aplicado a vida política municipal, se isto non se complementa con candidatos, con programas locais, con programas, con proxectos de municipio, con proxectos de concello, me parece que todo isto vai quedar ningures, e é máis, hasta creo que de alguma maneira está provocando, diríamos, desconfianza na ciudadanía con respecto de todo este tipo de planteamento. Non sei se concordas, Xoán, por certo, teño que dicir que Compromiso por Galicia é a única formación que ten candidato, sabemos que será o seu candidato a alcaldía nas municipais do ano que ven, Xosé Antón López, que acaba de vencer nas primarias. Amigo, por certo, do Faladoiro. A ver, Xoán, ti concordas? Nas primarias abertas á cidadanía, onde de parte da xente que votou, dunha forma moi folgada, ademais, era xente que non tiña... Hubo moita participación, non? 300 e pico persoas, pareceme bastante, non? Para a dimensión que ten Compromiso e o que é Compostela, pois, para nós parecenos unha boa participación. É difícil concatenar a presentación que ti fixeches, porque, dende logo, atinxa moitas forzas políticas, pero eu ubicaría a orixe de toda a reflexión en Podemos, que veu a axitar, pois, sobre todo, o ámbito das forzas políticas de esquerda, nomeadamente nos procedementos, non tanto no discurso como nos procedementos, porque, ao fin e ao cabo, o discurso de Podemos é un discurso que existía nos 70, non é nada novo, pero si nos procedementos é unha cousa que o resto das forzas políticas debemos estar moi atentos para aprender, e eu creo que temos moitas cousas que aprender de Podemos, e nomeadamente de Pablo Iglesias, non? Pero, nun conxunto do... No, Turrión, que cumplen anos con un día de diferencia, non? Un cumplía anos nace o 18 de outubro e Pablo Iglesias Turrión o 17. Ben, pois o que vou é que a árbore que axita Podemos fai que caian as polas de Izquierda Unida. Izquierda Unida é un dos vectores centrais da alternativa galega de esquerdas. Por lo tanto, de unha forma indirecta, tamén axita outra árbore. E isto provoca, pois, unha situación na que se move a reflexión. O BNG, vendo que hai un espacio que se lle come, intenta tamén ir a un espazo de asambleas abertas, que o BNG sempre foi unha forza política claramente asamblearia. Non fixo ninguna modificación, só é abrilo á cidadanía. A cuestión está en que volvemos a espacios pechados, explícome. Frente a un discurso que Podemos oferta participativo e aberto, os demais intentan reaxir. Pero cal é a reacción que se produce en Galicia exactamente? E é que as mareas, a día de hoxe, están moi circunscritas ao espacio AG, moi circunscritas. De feito, a tal punto que a Marea Harta foi presentada polo portavoz de Izquierda Unida, da Nova e o de Espacio Ecosocialista, o cal demostra que non hai unha participación cidadá real, non? E se miramos... Non pasou aquí en Compostela o mesmo, por certo, non? Non houve presentación nese sentido, pero se miramos a fotografía da xente que participou... Ti miráchela, non? Home, claro, e a xente que está metido na vida política sabe perfectamente que a identificación partidaria de cada un deles. Podemos enganarnos. E non discuto que eso poda ter o seu apoio e o seu eco electoral, pero a realidade é esa. Son vanguarda política que pretende ter pobo detrás, non a estar ao mesmo lado, porque eso a día de hoxe na sociedade galega, na española e na occidental non acontece. Incluso acontece en Podemos, donde hai 132.000 persoas que non son nin afiliados nin simpatizantes, sino que son xente que se apuntou, e hai unha asamblea donde non participan nin 8.000 persoas presencialmente e ainda teñen que ir a un procedimento de votación. Por certo, e aquí xa para pechar o círculo, se fai un empoderamento da cidadanía, faise un discurso de horizontalidade, e se di, non hai ningún documento oficial, hai 200 ponencias, pero unha, asinada por Pablo Iglesias Turrión, Íñigo Errejón, Carolina Vescansa, Juan Carlos Monedero e Luis Alegre. É dicir, a columna vertebral de Podemos, xa que logo é documento oficial. E que di ese documento oficial? Secretario xeral. E un secretario xeral sigue sendo unha figura orgánica con poderes unipersoais. Donde está a horizontalidade? É un momento no que se entra en contradiccións.
e non digo que isto non poda ser positivo para Podemos, nin que poda ser positivo para a ciudadanía, e insisto que temos moito que aprender de Podemos, pero Podemos ten que entrar necesariamente en contradiccións, e esas contradiccións poden reforzalo ou debilitalo, e as demais forzas políticas, sobre todo as que agora predican o discurso de Podemos, pillalle a contrapé. Ana. Eu creo que estamos asistindo, si se permite a expresión, a unha podemización das forzas políticas da esquerda. Parece que todas elas, visto o éxito de Podemos e de Pablo Iglesias nas eleccións europeas, ese millón, creo que 200.000 votos, sí, que unha forza que inicialmente as enquisas non lle daba ninguna representación, e que todos intentan sumarse a este suposto modelo asambleario achegado aos cidadáns. O problema é que os cidadáns se quedan sempre co original e non coa copia. Eu vexo que en Ague neste momento, por exemplo, Beiras, o seu referente intelectual é xa Pablo Iglesias e non Esquerda Unida. É dicir, que no seo de Ague non se sabe xa se van camiñando hacia ser un Podemos bis, con unha ruptura pola mitade, o un sector será o Podemos bis e outro sector serán os críticos de Anova. Por parte do Bloque tamén vemos que ante a caída de votos que veñen registrando desde os últimos comicios, tamén intentan sumarse a este modelo asambleario de Cidadáns, que é todo o contrario o que no seu interior, o seu funcionamento interior, o modelo da UPG e o control absoluto que hai sobre a organización. Respecto a, ahora falando en concreto de Podemos, evidentemente no seu momento Podemos soubo conectar coa cidadanía, soubo facer un diagnóstico da situación. Evidentemente Podemos, Pedro Arriola dixo que eran uns frikis, eu non o creo. Eu creo que son profesores de socioloxía, de ciencias políticas, saben perfectamente facer este tipo de estudios e sondeos sociológicos, e en un momento determinado percibir o que sentía a cidadanía, sumarse a ese sentimento. Outra cousa é, unha vez feita esa diagnose da situación, que propostas fan. E as propostas que fan neste momento, pois, ou non se coñecen, primeiro propoñen que a débeda non se pague, agora modulan a súa proposta, está caendo, ademais, hacia un modelo de personalismo tamén. Estábamos falando de un partido que se define como máis aberto, está, camiñando hacia un proceso de personalismo onde Pablo Iglesias, el mesmo tuvo un lapsus freudiano. Eu creo que no outro día dixo, eu non son o macho alfa de eso, que a mí parece unha expresión extremadamente desafortunada. Sí. Eu creo que se alguén do PP chega a decir o de o macho alfa, sairían centos de comentarios nas redes sociales cuestionando. Me parece unha expresión sumamente desafortunada, pero reflexa esa tendencia hacia o personalismo o que está indo agora. Tamén certa tendencia a demagoxia, tamén, preocúpame, unha tendencia ao autoritarismo. Poño como detalle o feito de que outro día na Asamblea de Podemos un determinado medio de comunicación de ideoloxía conservadora non deixaron e votaron a seu periodista. Creo que alguén que a estas alturas do siglo XXI non cree na liberdade de expresión e pon este tipo de trabas, pois está camiñando hacia un autoritarismo cada día máis chamativo. A ver, rapidamente todos, Con respecto a Podemos, o que se observa é que hai unha anatemización da figura de Pablo Iglesias e o conxunto da organización. E eu creo que a Podemos hai que intentar xulgala polo que di o que fai e como materializa o que di o que fai, non? Isto é, hai un discurso vinculado a ETA, chavismo, ben, eu non vou entrar a discutir iso, pero sí... Non, pero non o decía por ti, Ana, non o decía por ti, digo polo contexto no que hai, non? E eu creo que temos que comezar a xulgalos por este tipo de cousas. Por exemplo, si incurriron nunha lixeira contradicción no tocante á débeda, de non pagala, a reestructurala, a redefinila, que é realmente unha proposta máis materializable, porque a súa grande... son politólogos e son sociólogos e estaban xogando a forza política de superoferta, o que chaman eles de superoferta, ofertar todo o imposible aínda que non se pudiera gobernar.
Agora ven que teñen opcións de ter responsabilidades de toma de decisións e non poden facer calquer tipo de oferta, non? A outra pregunta que tamén temos que facernos a hora de falar de Podemos é, como nos móviles dos asesinatos, non? A causa móvil dun asesinato é a quen perxudica a presenza de Podemos. E lamentablemente non podemos decir que perxudique ao Partido Popular. A que máis perxudica é as forzas políticas de esquerdas. Izquierda Unida vía que estaba comezando a despegar e xusto lle aparece Podemos, non? E ademais recordemos que o efecto de Podemos xurde nun conflicto de Izquierda Unida na Asamblea Regional de Madrid. É unha cousa moi localizada ali que vai cobrando dimensión, a tal punto de que se Izquierda Unida tivera aceptado primarias para as europeas non existiría Podemos. E esa idea de partido comunista forte, clásico, ortodoxo, impediu que eso se materializara. E que acontece, remato agora, e que acontece agora aquí? Pois que, efectivamente, os máis preocupados pola situación que abre Podemos son as forzas políticas que están máis á esquerda. E o único que lles queda é reaxir nunha liña de actuación como a de Podemos. E Podemos di que non vai ir ás municipais. Franco aberto para esas forzas políticas para que fan un discurso parecido. Serán elas capaces de capitalizalo? Non o sei, porque para min, Pablo Iglesias, solo hai un. Non hai 314. O que decía, o que os cidadáns prefiren sempre original e non a copia. A ver, Jano. No, vamos a ver, creo que estamos cayendo na trampa precisamente de Podemos, que estamos falando de Podemos en exceso. Yo creo que a pregunta inicial da moderadora, da presentadora, era a pregunta sobre a política municipal. Bueno, pero sí, pero eu que saiba de momento que eu saiba Podemos en Santiago, non? E nas tertulias Podemos tamén, en Santiago xe non se presenta. E eu insisto na idea inicial un pouco... Sí, por eso falo de Podemos, como Podemos supostamente, teño que decidir, non se vai presentar as forzas políticas que configuran unha alternativa galega de esquerdas ou o BNG, o que están contemplando é como nos facemos con ese trozo do pastel que corresponde a Podemos. Por eso falamos de Podemos, non por outra cousa. Bueno, eu, vamos, concluo rapidamente. Eu creo que, a pesar de que por primeira vez, bueno, eu creo que xa nas últimas eleccións, por primeira vez, dunha maneira, creo que excesiva, a política municipal estivo extremadamente contaminada pola problemática xeral. Eu creo que xa nas anteriores eleccións municipais houve un voto claramente de castigo, pois en este caso concreto ao Partido Socialista, simplemente polas cousas que acontecían a nivel na xestión da política. Volve unha vez máis a estar transversalmente contaminada unha vez máis a política municipal, pero o que tamén é certo é unha cuestión, ao final o que hai que presentar é proxectos de municipio e hai que presentar candidatos, e hai que poñerlle nomes, hai que poñerlle caras a ese proxecto. E eu creo que este é o gran reto que teñen todas as forzas políticas, independientemente de fórmulas, de mareas, de correntes e de contracorrentes, de chanzos ou de plataformas. Pero que hai que poñerlle, a todo isto hai que pensar, candidatura de Santiago, pensar en clave de Santiago cal é o proxecto que cada forza política presenta para esta cidade. E a continuación poñerlle os nomes. E aquí é onde está a dificultade, onde está o reto e onde está o desafío. E eu creo que neso é no que todas as forzas políticas que queiran realmente ter éxito electoral van ter que asumir e van ter que facerlle fronte. A ver, Ana, que temos que ir a publicidade. Jano, que falamos moito de Podemos, claro, é que as enquisas neste momento din que Podemos pode situarse como segunda forza política, incluso por diante do PSOE. Entón, eu entendo... Sí, pero sí, as municipais eu creo que non funcionan cos mesmos parámetros que funcionan outras, porque aí sí que influe moito as persoas, os candidatos. Eu creo que por eso Pablo Iglesias non quere arriscarse para non queimarse, para que a súa marca chegue indemne ás xerais. Pero quero decir que se fala de Podemos por eso, porque as enquisas siguen a mostrar que sigue crecendo. Se me permites unha última cuestión, eu non estou totalmente de acordo que o diagnose de Podemos seña a diagnose correcta. Podemos o único que falla é unha diagnose dos síntomas, pero non das causas. E, por suposto, tampouco pon as solucións enriba das. Non, iso claramente. As solucións non pon ninguna. Que aquí hai unha diagnose correcta. Non, hai diagnose correcta, non. Simplemente hai sintomatoloxía. Pero as razóns de por que se produciu todo isto e, polo tanto, cales son as solucións que temos que dar, Podemos non di absolutamente nada. Non, xa decía antes, que solucións e propostas realistas non absolutamente ninguna. Pausa para a publicidade, facemos un pequeniño descanso, a volta temos varias cuestións das que ocuparnos, comezando por as tarxetas opacas de Caja Madrid, así que volvemos de contado.